Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Pois xa estamos de novo con todos vostedes. Gracias por estar aí, por seguirnos. Lle damos a boa noite e a benvida a flamante, nova, casi estrenadiña, presidenta do Partido Popular no Concello de Ogrove, Beatriz Castro. Moi boa noite e benvida, como estamos? Moi boas noites, moi ben. Bueno, que pasou o sábado á mañá no Ogrove? Foi un día na Casa magnífico. das Cunchas. Na Casa da Cultura do Grove. Foi un día moi importante para o partido e con moitas ganas e moita ilusión empezamos esta nova etapa. Pero había uns padriños ali moi importantes, non? Certo, Padriños e madriñas. Certo, a verdade é que sí que teñen moita confianza depositada no Grove. Creen que o Grove ten un potencial enorme e se poden cambiar as cousas para facelas mellor. Por eso estaban ali e querían estar presentes nese acto. Entre elas, Ana Pastor, presidenta do Parlamento de España, Alberto Núñez Feijóo, presidente do Partido Popular en Galicia, e o vicepresidente Rueda tamén. Presidente do Partido Popular na provincia de Pontevedra. Supón eso, digamos que para unha muller, aínda que vostede é unha muller de empresa e de ambientes, de reunións, de moita xente, supón, digamos, que un reto, unha responsabilidade moi alta que un asume e que, bueno, que ás veces se lle fai máis grande ou cando toma a decisión non pensa que pode ser tan grande hasta que un sale coa bandeira de presidente, neste caso presidenta. Bueno, eu francamente mo pensei bastante para tomar esta decisión, pero son das que prefiero decir non queixarse de que non se fan as cousas ou que se poden facer mellor, tomar cartas no asunto e ser proactivo e ir para adiante tratando de facer esas cousas, non? Foi unha decisión moi meditada, pero, bueno, había que facelo, porque no meu caso, eu veño do turismo, é un motor que realmente é moi importante na economía do Grove, xunto coa pesca, e son precisamente esos dous motores os que actualmente non se lle está prestando a atención que se merecen. Entón, creo que era importante dar este paso, conseguir un novo equipo que puidese estar na mesma sintonía e que tivese ganas de traballar polo Grove. Logo falaremos deso, pero digamos que había doble motivación neste caso, non? Unha é a profesional, na que vostede se desenvolve e ademais é presidenta, digo, para o resto de audiencia, non para o Grove, pero do resto da audiencia de Canarias Baixas, que vostede era a presidenta dos hosteleiros durante 4 anos. Durante 4 anos do Grove, non? Entonces, se hai malestar do sector turístico e do sector empresarial, logo falaremos de turismo, pero antes, empezoulle a cambiar a vida o sábado, a mediodía, máis ou menos? Para ben? Sí. Sí,
Moitos aplausos, moitos ánimos, chamadas, whatsapps. Sí, a verdade é que a acollida foi moi boa. Era un reto importante, había moito posto nese congreso, tiñamos que de algún xeito reforzar o partido, creo que daí sí que saímos reforzados e cunha ilusión moi clara, cunhas ideas moi claras de traballar polo ben non só do partido, sino do pobo do Grove. Cal vai ser? Cal é o seu proxecto para o Grove? Nos imos fundamentalmente, agora nestos 2 anos ata as vindeiras eleccións, imos a centrar o traballo en 2 liñas moi marcadas. A primeira é fundamentalmente o que é o traballo interno dentro do partido. Falamos dun partido que ten casi 600 militantes, pero que necesita de algún xeito arroupar, crear esa ilusión novamente nesos militantes. Entón, imos a traballar moito nesa liña e captar o que sería o equipo de novas xeracións que ata de agora non se estaba impulsando de todo. E a verdade é que dentro do que a nivel interno temos a idea de formar tres liñas de actuación, o que sería 3 órganos, digamos. O Comité Executivo, por un lado, que está composto por 22 persoas que me acompañan no equipo. Por outro lado, un órgano consultivo coa xente de peso no partido, coa xente de toda a vida, que lóxicamente son os que teñen a voz da experiencia e en quen nos poderemos asesorar. E por outro lado, ese equipo de novas xeracións que convén impulsar, porque os mozos e os mozas da vila tamén contan. Eso sería a nivel interno, e despois a nivel externo o que nos pretendemos é un pouco huir do que se veñen facendo ata o de agora outros partidos, que é realmente empezar a traballar desde xa, non esperar ata un mes antes das eleccións para acordarnos da xente. Entendo que é moi importante, dentro do equipo sabemos e somos conscientes de que é necesario, absolutamente necesario, acercarse á cidadanía, acercarse aos colectivos e que sexan eles os que nos digan exactamente por onde temos que tirar. O sea, nós podemos ter a nosa percepción particular, pero ao fin e ao cabo, quen nos vai a marcar esas liñas de traballo para conformar un plan electoral adaptado ás necesidades do Grove van a ser eles mesmos. Vostede falaba o sábado de que o partido vai a ser gañador se é capaz de manterse unido, de reforzarse. Esa, digamos que, bueno, pois é o que ocorre en todos os partidos, no PP e en todos os partidos, que é o que fai a forza, non? Pero quere contar, e está contando, cos máis veteranos e cos máis novos. Estamos contando con todos. Nun partido, como dixen, son importantes todos, non só o Comité Executivo, que é o que vai a estar marcando esas liñas de traballo. A verdade é que é un tema importante, pero creo que sí se pode conseguir. No Grove, o Partido Popular puido estar en 3 ocasións co exalcalde Miguel Pérez a cabeza, e o Grove demostrou, o que o Partido Popular demostrou que poden facer, que todas as cousas que se poden facer boas salen dese partido. Sin embargo, Miguel Pérez, que foi alcalde e que na pasada legislatura e que era hasta ahora presidente do Partido Popular no Grove, pesou moito, ou hasta que punto pesou a polémica co Pexón, ou hasta que punto outros partidos utilizaron nas pasadas eleccións de maio de 2015 esa arma, ese acto e esa politización para facer terra queimada, e que van alá 2 anos despois e que isto está como estaba. Efectivamente, o Pexón é un tema moi importante para o Grove. Está claro que si queremos evolucionar é necesario que a cidadanía se consciencie de que ese Pexón é necesario, non? Falamos moitas veces, eu levo 20 anos escoitando os mesmos programas electorales, que se a piscina, que se o auditorio, que se o centro de día, que o centro de saúde, e todo eso redunda na necesidade dese Pexón. Nos recoñecemos dende logo os erros cometidos no pasado,
porque quizáis non soubemos acercalo á ciudadanía e non soubemos explicar cales eran esas liñas dese pexón, pero que a todo agora realmente no goberno actual o que se está pretendendo é montar castillos no aire, non? Porque realmente o pexón ten que ser algo que permita evolucionar o Grove. Agora mesmo están planteando un pexón pois que realmente non, que máis ben surrealista, que estamos basándonos nunha normativa do ano 96 e que dende logo non llevemos moi claro o futuro deste pexón que queren presentar. Tamén pasa un pouco pola necesidade que lle temos que transmitir e que lle intentamos transmitir ao Concello, e que ese pexón ten que sair á exposición pública, igual que saiu dende no ano 2014 co Partido Popular, para que a ciudadanía vexa o que ten aí, o que están montando, que realmente é algo que bueno, non ten sentido. Levan a nosa corporación, toda a corporación, cando non está no goberno, leva anos, e o señor Pérez, don Miguel Pérez, cando gobernaba, el aquí nestes micrófonos e aí nesa silla, lóxicamente ele apostou por levar adiante o pexón, que logo lle costou a alcaldía nas pasadas eleccións, pero todos coincidían en que o non ter o pexón adaptado é un atraso económico para o Grove e para Galicia. E que o desenrolo do turismo, por exemplo, incluso da pesca, está supeditado a ese pexón. Sempre nos queixamos de que non hai plazas de estacionamento, que non temos certas infraestructuras que son necesarias, e a xente ten que darse conta de que ese pexón é absolutamente necesario para que o Grove evolucione. Dos 3 intentos que se fixeron no pexón, 2 foron do Partido Popular, e a verdade é que esa é unha das liñas que realmente nos temos que marcar para poder evolucionar. Imos ao turismo. Que está pasando e que fai? Vostede decía o sábado que o Concello do Grove, dende o punto de vista da xestión municipal, é un barco á deriva. Totalmente. É un tema que sí que coñezo bastante, porque dende os 12 anos levo adicada a este sector, e realmente penso que o Grove ten un enorme potencial que non se está sabendo aproveitar. Falamos sempre de que somos un municipio que o ten todo, pero que realmente vas afora e non sona como ten que sonar, non? Entón, dende o punto de vista turístico, está pasando, realmente levamos 2 anos casi esperando por un plan estratégico de turismo que non dá chegado. Isto parece xa a Sagrada Familia que non dá rematado, e bueno, é un tema que se está aproveitando non ter un plan estratégico de turismo, que lóxicamente é fundamental ter unha planificación, saber a onde queres chegar, ter claro cal é a dirección a que te queres enfocar e onde te queres vender, pero que realmente estamos á espera, e iso ven sendo a excusa de que como non temos plan estratégico, pois non facemos nada. Entón, vemos eso co tema do plan estratégico, vemos que non se participa nas feiras de turismo como fan outros concellos. Toda a comarca, toda a provincia, toda Galicia en Fitur, e o Grove non. E o Grove, pois, é máis listo que ninguén, pois, por non participar en Fitur. Entón, cando ves cousas destas e que levas tanto tempo dedicándote a este sector, pois, lóxicamente, te desconcerta, porque realmente é unha cousa... Hai cabreo, hai preocupación, hai malestar na Asociación de Hosteleiros, que son vostedes os empresarios? Sí o hai, porque realmente eu son... Ademais, o puiden comprobar en carne propia por ser a presidenta da Asociación de Hosteleiros, que realmente non se está contando coa opinión dos hostaleiros, independentemente de que agora están facendo esas reunións para o plan estratégico, pero que a hora da verdad non están seguindo as liñas que xa lle están marcando ese plan estratégico. E che poño un exemplo, nese plan estratégico se está falando sempre de captar ese turismo de proximidade, como poida ser
Asturias, León, etc. E resulta que surxe a posibilidade de participar cun programa de vendelo grobes e dentro do Concello se lle di que non. Entón, eu me pregunto que hai que facer para que o Concello se dé conta de que o turismo é un dos motores importantes desta economía e se teñen que enfocar a ese sector. E no cuidado do medio ambiente, na limpieza, na Illa da Toxa, en todo, nas playas... Eso é outra no bonitismo, digamos. Sí, realmente dende que o goberno Cacabelos chegou ata o Concello, se está percibindo un abandono total e absoluto do que son as beirarrúas, do que son a limpeza. Agora mesmo chega a Semana Santa, estamos coas praias aínda sin atención ningunha, e bueno, a verdade é que parece mentira que vayan dicindo por aí que somos un destino que se dedica ao turismo, que se orienta ao turismo, e que realmente non coidemos ese tipo de detalles. Estamos falando de que se ve unha total e absoluta falta de planificación por parte do Concello en esa materia. E a vista está que cada 2 por 3 lle temos que estar recordando que se reguen os xardíns, que se limpen os camiños, etc. Entón, a asociación, según vostede como presidenta da Asociación de Hostaleiros, vostedes non contan no Concello do Grove? Contamos, formamos parte do Consello Sectorial e se nos convoca 2 veces ao ano. Entón, unha para darnos unhas explicacións do que vai a ser a Festa do Marisco e a seguinte de como foi a Festa do Marisco. Entón, eu penso que o Grove é moito máis que a Festa do Marisco. Partimos da base de que... É un traballar todo o ano, conxuntos, efectivamente, pero claro, parece que aquí solamente nos enfocamos na Festa do Marisco, que por suposto é un dos buques insignias nosos, que nos fan embaixadores dese marisco en outros lugares, pero realmente o Grove é moito máis que eso. O Grove necesita unha planificación anual para que a xente da hostelería poida traballar e non pechar as súas portas porque non ten turismo. E o turismo sale igual, non somente no verán. Entón, dentro do Concello, o Concello ten que ser un comercial máis da súa zona. Non pode ser que nos digan os hostaleiros que temos nós ou que somos nós os que temos que vender. Nós xa vendemos, xa tratamos de vender os nosos negocios e vender o noso destino, pero o Concello ten que ser o primeiro o que empuxe esa venta de cara ao exterior, porque realmente é unha das súas labores, senón a que se adica a Concellería de Turismo, me pregunto. Mas é unha muller. Efectivamente. De comunicación. Certamente. E comunica pouco? Bueno, eu non sei se comunica pouco ou non comunica, o que é certo é que polo menos os feitos están aí. Estamos esperando como auga de maio por ese plan estratégico para que o Concello reaccione. Entón, bueno, xa van alá 2 anos e en 2 anos eu a verdade é que non teño percepción de que se fixeran grandes cousas en materia turística. O Grove xunto con Sanxenxo, lóxicamente, a zona turística máis importante de Galicia e do noroeste de España, non? En todos os eidos, e hai moito que avanzar dende o punto de vista náutico ou de subsectores do turismo, non? Sí, o Grove e Sanxenxo sempre son os motores fundamentais dese turismo. Falamos que ocupa un cuarto e un quinto lugar, tanto Sanxenxo cuarto e o quinto en número de visitantes a Galicia, e polo exemplo no Grove a vista está que en época estival incrementa un 300% a población. Son dous destinos o suficientemente importantes como para darlle esa importancia que se merece o turismo, se merece o que o... A primeira actividade económica, efectivamente, unha das primeiras xunto co mar. Claro. En fin, e o mar tamén forma parte do turismo. Correcto, si, ao final todo está totalmente interrelacionado, non? En fin, que lle toca a vostede, vai a duplicar o traballo, xa está mantendo ou está preparando reunións cos máis veteranos e cos máis novos, agora como presidenta? Xa hai unhas semanas que estamos traballando nesas liñas estratégicas. A verdade é que teño que decir que conto cun gran equipo.
é un equipo renovado. Aquí non houve peleas, porque non houve máis candidaturas, co cal digamos que non hai tensións dentro, non? Bueno, houve algúns intentos, pero lóxicamente ao final pois foi a nosa candidatura que conseguiu esos avais necesarios para poder presentarnos, non? Na diversidade, por suposto, a ninguén se lle negou esa participación. E, bueno, agora o que toca é traballar todos xuntos. Temos que, nese equipo que digo, temos que ter claro cales son as nosas liñas de traballo e traballar pois para nos próximos 2 anos poder chegar ao examen final de maio de 2019. Efectivamente. Un reto importante, o anterior presidente chegou ao alcalde. Pois neso se andará. Terá que vostede aprobar o examen e ser alcaldesa, supoño, unha aspiración e un reto, non? É un reto, eu penso que Como se define Beatriz Castro, non só para os do Grove, que a coñecen moito, pero para os de fora? Como se define? Como se presenta? Me presento humildemente coa experiencia que teño e con ganas de aportar esa experiencia para facer que o Grove mellore. Nesa liña está o meu equipo, somos xente que temos determinadas experiencias en todas as patas que conforman ese concello e eu penso que sempre fui unha loitadora, nunca me asustaron os retos, penso que é un reto importante, pero que non é difícil conseguilo, porque bueno, sempre que un se rodea dun equipo como o que teño, do cal me sinto orgullosa, estou totalmente segura de que imos a facer un proxecto serio e realista para presentarnos nesas vindeiras eleccións. É ben vista e como se atopa vostede sendo unha emprendedora na vida privada, nos seus hoteles, trasladando ese empuxe e esa enerxía, pero tamén esa capacidade de traballo e ese, digamos que, eficiencia no traballo porque se lle vai a vida na administración local. A verdade é que, bueno, eu efectivamente sempre estiven no que é a xestión empresarial, claro, pero que ao fin e ao cabo unha empresa e a política son máis ou menos o mesmo. Nunha empresa necesítase ter unha visión clara, na política tamén se necesita. Necesítase ter unha dirección hacia onde enfocarse, ter claros cales son os propósitos e os obxectivos, na política, por suposto, tamén se necesita, non? Entón, realmente creo que esa visión, esa forza sí que a teño e creo que se pode chegar a facer un proxecto serio. E no momento actual, donde os políticos están, bueno, algúns de capa caída, donde digamos que está mal visto casi ser político ou pertenecer a algún partido político ou ser simpatizante ou afiliado a un partido político, a Beatriz, como se enfrenta a isto? Bueno, eu xa dende moi nena estiven moi ligada ao que é o Partido Popular. Meu pai estivo xa dende o ano 87 aí metido e realmente eu me sinto identificada cos ideais do Partido Popular porque, bueno, ata agora realmente quen pode decir que fixo algo polo Grove, por Galicia e por España é precisamente o noso partido. Entón, por eso eu decidín dar este paso adiante, porque creo que podemos facer algo interesante. Como lle gustaría rematar esta entrevista tanto para os veciños do Grove como para os afiliados ou simpatizantes do Partido Popular? Pois gustaríame, francamente, pedirlle ese apoio, ese voto de confianza e ese voto de esperanza para os veciños e veciñas do Grove, porque creo que é importante que nos den esa oportunidade de poder demostrarlles que ese proxecto poida chegar a desenrolar o que é o futuro do Grove. Que se cumpla. Aí estaremos. Tenderá que escoitar moito. Escoitaremos, para eso estamos. Beatriz Castro, presidenta do Partido Popular e presidenta da Asociación de Hosteleiros de Grove, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto hasta unha nova ou vindeira ocasión. Moi boa noite e moita sorte. Moitísimas gracias por convidarme, sí. Hasta aquí nos vamos a publicidade. Pasan 32 minutos das 11 da noite.
Nos vamos a publicidade, amando os copatrocinadores, volvemos, recibimos a José Manuel Áspérez. Ele é o portavoz de Independientes de Meaño. Analizamos este concello, así que non me perdan hasta ahora mismo.